tal van os estudios? A mí genial, de feito, subir un curso superior. E logo, que estás estudando? Estou estudando... Dereito, estás estudando Dereito. Pero iso para que sirve? Hoxe en día é importante ter seguidores no Instagram. Sabes, eu xa teño 100.000 seguidores. Pero que non dicía, ter moitos seguidores e levar esa camiseta de marca especificada. Uf, a mí daría vergoña, E verdad? ti que fas? Sí. ¿Qué pasa? Pásame un cacho de turrón. Ni se te ocorre comer ese cacho de turrón. Non te imaginas as calorías que tenes. Deixa comer. Falle menos mal que o cacharro que ten nas mans. Vas a acabar quedando cego. Consola, vos, chámase Consola. Pero ti, a quen estás a mirar o perfil agora? Xa estamos outra vez con o exame. Ese cadrón se non fose cos dous. Miras, non sei se chegaremos a fin de ano este paso. Veña, meu neno, xa que xa dai a consola, que a comida xa serve e vai enfriar. Non podo, teño que rematar a partida. Deixao, que non fai mal ninguna parte. É un neno. Como non lles poñades límites a estes rapaces, van xa vos subir a chema. A ver, ti, nena, solta un unha vez. Teño que subir as fotos dos pratos a Instagram. Non podo. Está desatado. Este é o circuito que aparece no teléfono. É que eu solamente me pasou vino mirando o perfil a outros. E que hai de malo de mirar o perfil ou de frente? É que non entendo nada. Dicide iso o traballo. Traballo que se levantan a 5 da mañá comigo. Mía nai, entre uns e outros parece que estades na prehistoria. Non sabedes nada da crianza moderna. Hoxe en día hai que deixar que todo flúa. Ide relaxando, que hoxe a noite boa. Para unha vez que non me toca pasar na comisaría de servicio, aínda que como me chamen, terei que acudir a como me chamen. Vos rapaces, sabedes que nin os avós non vai mañar a ser de Papá Noel. Hola, veciña, ya hemos comenzado todos a pegar. Hola, xa, eu ainda estou facendo a coliflor, non terás unha coliquiña de sal. Flor, que ordinaria. Mamá, teñen mariscos. Mira, langostinos e vieiras. A min a coliflor non me gusta. Non sexas insolente. Que van decir estes vecinos? Se estades xas, por que non vos quedades connosco? Hai comida abonda. Ai, Inés, perdón que te disculpe, pero estas vieiras cheiran fatal, e as nécoras igual. Pero que di esta cotilla? As miñas nécoras e as miñas vieiras son as mellores. Trouxenas expresamente para a miña familia da miña peixería na Praza de Bastos. A veciña vai ter razón. Di no Instagram que parece que houve un fallo na depuradora e vendouse unha partida de mariscos contaminados. Ai, sobriña, que me pode pasar se intoxique a Pois xente? non sei, eu xa estou en segundo dereito. Visto isto, eu vou ter que marchar esencial para o faz. Vou pasar por a cociña e facerme cunha cadilla cunha lata de mexillos. Que se me van a estar mal. Se hai algunha liorta, chama. E a codirá o teu irmán por. Un que? Cuidado de cociña. A mí parece unha boa idea. Croquetas, tortilla empanada, cosilla para ver que non les va a querillar. Iso, vende calorías, non te de remedio. Veño de parte de Pablo. Hola, vos, veño de parte de Pablo. Dime que estás en cambio, que vos pide caso para ter na caixa, non vai poder cobrar no Pablo. Non sei. Diga, compañero, e ti que faz aquí en vez de distanciada coa familia? Aquí facendo con familia en lugar de estar diciendo cacos que vende roubar no papel de Bismarck. Cacos, que cacos? Non me vais de categoría. De caco nada, en todo caso, ladrón. Vaya día que leve. Non sei cantas entregas fixen hoxe. No último servizo que teño, tócame atrapar a que me roubo o diñeiro hoxe pola mañá. Tomai a comida e deixademe ir para casa. Non deixedes marchar ao repartidor. É un erro. E máis fundeches relacións públicas do meu pazo en vez de andar pedaleando para arriba e para baixo. Claro. Ala, pois non se fale máis. Agora sí, todos a fiar.